O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, chegouse esta mañá ata o Concello de Noia para facer entrega dun camión antiincendios que pasará a formar parte do parque móvil do Grupo de Emerxencias Municipal. O novo vehículo supuxo un investimento duns 120.000 euros. Xa o ano pasado se entregou unha furgoneta con moito material de emerxencias, pero era necesario, creo, este camión. A Xunta de Galicia inviste 120.000 euros, que é o que costa este camión, e o que fai é renovar xa medios pois que xa viñan sendo moi utilizados dende hai anos por este Concello, cun camión dotado dos últimos adiantos. A entrega do vehículo coincide tamén coa posta en funcionamento do Grupo de Emerxencias Supramunicipal, que prestará servizos concellos de Noia, Lousame e Portodosón. Un feito que destacou tamén o propio alcalde, Santiago Freire, xa que permitirá a mellora da prestación dun servizo tan importante como é o das emerxencias. O servicio que se vai a prestar aos veciños, o servicio de proximidade, un maior, digamos, unha resposta máis eficaz con un tempo máis reducido á hora desas intervencións, e por outra banda, dado que o Concello de Noia xa dispoñía dese operativo, este convenio e este acordo no que participa a Xunta de Galicia, e queremos unha vez máis agradecerlle ao vicepresidente o seu compromiso e a súa implicación para que isto sexa unha realidade, e tamén a Diputación da Coruña, pois vai a supoñer unha minoración dos custes que asumía ata agora o Concello de Noia.